Pues estamos otra tarde más de directos por aquí. Como siempre, agradecervos mil a toda la gente que vos estáis apuntando a ver el directo, a la gente que ve los spoilers, a la gente que solo pone podcast, a la gente que no sé, o ve de fondo, a la gente que descarga y después lo borra. A todo el mundo, mil gracias. Antes de nada, dedicar un saludo al director Faricio Miguel Gómez, que fue la persona que nos estuvo, bueno, ayudando a unir varios vídeos, ponerle pues una carátula bonita antes de subir a YouTube o a Instagram TV. Nada, hoy tenemos a la persona que inició estos directos, que estreó, pues comenzar estos directos en la casa y tal. Así que todo un placer tener de nuevo por aquí a Miguel, a Kele. Bueno, prometo que hoy creo que va a ser votar fuera, ¿eh? ¿Qué tal? Tío, vaya marcha, le vas hoy. No, letórico. Confeso, se te dicen por privado. No sé, fue un día duro laboralmente falando. Muchas veces sí, ¿no? Y super happy, pero. Pero sí, no te van a mover tanto. ¿Afeitaste este? No, un poco, pero veis a barba. Eu, o que no puedo es con pelo. No, eu con eso no puedo. Eu ya con la barba es que sudo un montón. Si yo dejo medrar, toleo. Eu también. Eu estoy planteándome ahora dejarme len, ¿eh? Sí, ¿no? Sí, sí. ¿Planteándote o ya estás dejando sin saberlo? No, a ver, si como abran las peluquerías dentro de unas semanas, voy a cortar un pelo. Pero, si tardan más, o miro una media melena, un moño. Yo voto que no, yo voto que no. ¿Qué tal este mes? Bueno, sí, la verdad es que esto pasó hoy un mes ya, que parece, realmente parece que pasó hoy un año desde aquella. Ben, hoxe levamos unha noticia moi boa, que xa sabíamos que íbamos levar, pero o noso presidente estaba aí como con ganas de dar a lata, ah. que atrasaron as oposicións, por fin, ¿no? Eu aí cos apuntes en riba da mesa, mi má, quedan 2 meses, teño 0 temas preparados, pero ben, agora xa sabemos que queda po ano, entón, pois, a estudar con calma, sin querer nos suicidar. Xuntar 20.000 personas en un recinto no es nada peligroso en época de pandemia. Son claro. Seradas. Sí. A mí o que más gracia me fixo fue que Feijó dijo que... Bueno, Feijó no, a Consellería de Educación dijo que lo hacían por... Facían, obviamente, por a nuestra seguridad, obviamente. No un fan porque protestó todo el mundo, no. Andaban a ser héroes, ellas, vaya por Dios. Bueno, como decían nas redes, moi ben que aparecer despo 21, super ben esta decisión, que, como diste, estaba todo o mundo reclamando, non vos esquezades do 2021 convocadas. No, sí, xa a convocatoria sigue en pé. Por o que vin, a convocatoria sigue en pé, non? De feito, non se van nin a modificar os prazos de inscripción. Que é unha movida, é outra movida, porque este goberno é así un pouco extraño, pero bueno. Pero luego estás mucho más relajado que la primera vez. No, a ver, realmente no, porque el confinamiento sigue siendo duro, y cada día más. Pensé que en un momento iba a ser como ya de acostumbrarte a estar en la casa, de no poder salir, pero no, a mí cada día fue siempre peor. Hay momentos buenos, pero después hay días que son terribles. Ahora yo ya necesito que me dejen por lo menos ir dar una vuelta por la Ribeira, porque si no, no puedo más. A Ribeira es una rúa de Rianxo, casi. ¿Y no tienes un irmán cativo? No, tengo un sobrino, pero no está aquí, claro. Si no, esa excusa, ¿eh? O sea, no, tengo un sobrino, ya lo hemos dicho. Ella decía, a ver si quiere ir con mi hijo. Si quiere ir con mi hijo, ya tengo fiesta para la semana. Buah, pues qué fuerte. Claro, una de las dos motivos porque estés aquí, igual que también estuvo hasta en Xogueiras o Kiko da Silva, fue que aprendí a descargar los directos después de que los vuestros directos salieran.
Claro, parecía unha injustiza que os directos que estaba vendo estes días estean subidos, a xente os poda partillar, os a xente que se mollou, as primeiras persoas que deron a cara, pois non tiña. Es a primeira. Totalmente, claro, ti voches o primeiro, a primeira persoa que vixo directo, que como xa te dixen, buah, tío, estou super nervioso, creo que isto non vai sair, tal, ao final... Foi pues, estupendo. Ahora eres un profesional, xa, entrevistaste a Isabela, a César, a Peña, a Tocha. Sí, con esta luz de calabozo, con marina. De calabozo. Pero bueno... No, pero estivo super, super ben, eh? Realmente foi un proxecto super guai porque falou moitísima xente de moitísimos temas. Ademais de ser un proxecto, ou sea, unha entrevista larga, a xente como que se botaba a falar bueno, sen ningún tipo de preocupación, todos estamos bastante máis calmados, parece, estuvo guai. Ti que consello darías? Porque hai entrevistas que son de 2 horas. 2 putas horas é porque cortamos a entrevista. Porque senón iba pa máis. Claro, a ver, tamén hai que pensar que eu son de contidos cortos, realmente. Pero ben, este tipo de cousas pues, poden funcionar, ou eu sei que funcionan como funcionaba a tele, ¿no? Que tes un pouco de fondo mentre ti faz outras cousas. E, ah, me gusta que interesante están dicindo. No, pero bueno, estás aí facendo a cea, lavando a louza, estudando, e tes a entrevista de fondo. Pero bueno, eu creo que realmente este tipo de proxectos mola máis que se máis curtos, máis directos, cortas bastante, sí, dime Mario. Porque da, anima máis a xente a consumilos, creo. Que se sean máis curtos, non? Dis. É que estaba pensando de facer como máximo media hora, 15 minutos. Non facer máis longo. Pero bueno. Sí, sería unha opción guai. É que hai como moitas persoas que viñeron, por exemplo, Hugo, que é o enfermeiro de Enfermeiras en Loita. Joder, pasou a hora e dixen, me cago na puta, eu seguiría falando con él, sabes? É dicir, que seguir explicando porque se me fixo cortísima. Tiña tantas cousas que dicir o tipiño que dicía, joder, 1 hora non chega, sabes? Por iso Xa. hai... Non sei. Pero entendo que unha persona só vai poñer aquí 3 horas a escoitar o que di a Peña, sabes? Claro, que ese é un pouco tamén o problema. Ademais, tamén eu creo que houve un momento no que todo o mundo se puso a producir en este confinamento dunha maneira tola. Entón, eu agora mesmo estaba abrindo Instagram e había un directo xa de ZR con Son da Rúa. Non vaya, non marchedes, que ZR son da Rúa guai, pero isto millor. Bah, tamén vin que conectaba en directo Luz Fandiño, tal e cual, e dixía, claro, isto é unha locura, o sea, aquí hai máis produción cultural que en todo o ano. Totalmente. É que falando, por exemplo, como... Dime. Nada, que neste mes saíron cousas que a min parecían impensables. Outro día preguntábame de no Galicia Confidencial que lección sacaba bueno, do confinamento. E claro, eu dicía que a lección que sacaba eu é que eu necesito cultura en directo, necesito ir ao teatro, necesito ir a un concerto, necesito un recital con a cervexa. Pero tamén saco a satisfacción de ver a señoros vendo directo de Instagram 24/7, o sea, porque ao final foron os peores. Esa xente maior que tanto renegaba das redes sociais, das pantallas, que era o demo, e ao final están aí que moi ben, que moi ben, que hai que adaptarse. É a única a internet neste momento a única praza a que podemos acceder para falar coa xente, entón, ou para ver un concerto, ou para ver pois unha palestra, entón ben. Sí, unha das cousas que suxería Afra cando estaba no directo era, joder, faino a hora da misa, sabes, en plan, que as 8 está todo o mundo. E é verdad, as 12 Real. creo que non hai ninguén, é unha hora libre, están na misa. Sí, hai horas que están aí como mortas. Eu vino hoxe porque subín a historia e mirei canta xente me vira no momento e tiña unha chea de visualizacións e dixen a mi má, xente debe estar a facer nada aburríndose como unha mona, debería ser a esta hora. Eu faría antes, pensei non facer, puxen as 8:30, iba a poñer as 8, pero por tema dos aplausos, dixen, va, media hora máis tarde. Logo, tamén aquí o traballo pola mañá. Se curro,
Non lle vou a decir ao xefe, mira, espérateme aí unha horiña e tal, que vou fazer un directo. Nada, non queda bonito, non queda bonito. Que che ia dicir? Ah, foíseme o santo ceo. Ah, merda. Bueno, non sei o que che ia dicir, bueno. Pois se queres mandoche algunha preguntinha que hai por aquí. Sí, claro. Que non sei se isto das preguntas, que estuve reflexionando moito que se cambiar isto ou tal, pero bueno. A ver, a controversia, a Tarajoña é Rianxo sí ou non? Eu aí non me meto porque eu son de Rianxo, entón non teño ningún, non sei opinar nese tema. Comprendo que a xente de Tarajoña teña un sentimento de ser de Tarajoña e pues, se non queren ser de Rianxo, a min é que me dá eso, en plan non teño opinión. Porque claro, a xente dirá, por que preguntan isto? Porque bueno, Tarajoña e Rianxo sempre estiveron como moi enfrontadas, pero que realmente neste momento a xente nova sabemos que Tarajoña e Rianxo están confrontadas. Pero non temos opinión. O sea, eu polo menos, vamos. O sea, a mí dame igual, que sean confrontadas. É un pouco máis o meme, ¿no? De Rianxo Tarajoña, pero bueno, entendo a pregunta, pero tampouco teño unha opinión que soltar. Oxalá. ¿Dónde había una? Así que una que también me va a ir bien, ven a mí perfectamente. Ah, aquí está. ¿No te vayas o no te embarques? Es una, también tenía dúbida. A ver, eu a priori, o sea, a priori no. Sere non te embarques, obviamente. Tes a dúbida, ti. Sí, porque siempre me botan a bronca de que canto mal, así que de ahí. Claro, non te Claro. embarques. Agora ben, a Rianxeira mudou moitísimo desde que foi escrita hasta hoxe. Así que tampouco vamos botar a mans á cabeza por unha palabra. Porque parece que, dis, non te vayas e aquí xa xa hai que sacrificar. Cando as cousas teñen unha evolución natural. Entón, que dixen non te vayas ten un significado. E que dixen non te embarques ten tamén o mesmo significado, para que mentir. Pero a cuestión é que a xente non acepta estes cambios. Que eu tamén dixo non te embarques e debemos manter un non te embarques. Pero tampouco fai falta aquí matar a ninguén porque teño visto discusións e gritos que non procedían. Voy a hacer otra pregunta, pero una modificar, porque creo que Mario está conectado. Es ahí dicen que Mario es un hater que solo hatea, trolea. Así que voy a hacer esta pregunta porque, a ver, vaya raro, maldito Instagram. Tortilla con o sin cebolla. Yo no quiero saber si ti quieres esa tortilla con o sin cebolla. Yo quiero saber qué te parecen a ti estas preguntitas que suelto casi siempre al final de las entrevistas. As filloas, as orellas, o A churrasco. ver, xa sabes un pouco que o que opino, creo. Creo que A ver, no, eu entendo este tipo de preguntas, o que pasa é que o perigoso deste tipo de cousas é que estamos lixando sempre o que ven sendo esta gastronomía tan típica, tan folclórica, non? Co galego. Por exemplo, eu son un youtuber, eu a priori, eu antes din a cinco vin unha entrevista a Ter, con Ignacio Escolar, non lle preguntaron cal eran, non lle preguntaron churros ou calamares, porque era de Madrid, non lle preguntaron. Preguntaronlle cousas de internet, preguntaronlle cousas de videoxogos, de arquitectura, non lle preguntaron nada de gastronomía típica do lugar. Entón, claro, chegas a este tipo de entrevistas, cando preguntan, filloas e orellas, cando máis comentarios hai, ademais, claro, son os memes que funcionan e son os temas que funcionan en Twitter, entón daste conta de que isto é unha falta de normalidade, non? Non digo porque teñamos que ser como madrileños, ni moito menos, pero sí que nos estamos aferrando a certas cousas que igual tampouco nos temos por que aferrar tanto, joder, ao final unha masa de filloas, unha masa de filloas, unha masa de obreiras a min non me vai crear a miña identidade, sabes? A miña identidade, pois, crea a cultura, a música, a tradición, a lingua, non o que como deixo de comer.
Entón, iso, é o que me parecen esas preguntas. Pareceme ben, porque parece un tema interesante, porque ademais é a maneira de coñecer as persoas, pero rompe un pouco tamén a normalidade que do que creo que a entrevista. É como, o claro exemplo é esa entrevista de hoxe de Ter, que ninguén nunca lle preguntou por cal era de, si churros ou Pues calamares. voy a llamar a Ter a ver si. A ver qué di. Sí, claro, a ver, calamares, o... pero no sé, es que yo también hemos pensado, si te fijas, en algunos directos que hago, la primera parte, como súper densa, intensa, muy sobre a persona, ¿no? O que fa, es como que, es lo que decías, no hay casi interacción ni nada. Pero tocar temas de gastronomía, tema localista, tema. Encéndese, ¿no? Yo pienso, joder, a ver, a lo mejor se fala de cosas aburridas, a gente no le interesa nada, vale, fago para 20 que están siguiendo directo, pero claro, estoy en ese dilema. Claro. É que é eterna, é o eterno dilema que temos sempre, ¿no? En plan, hasta que punto dar o que a xente pide? Hasta que punto facer as cousas para que a xente consuma ou saírte un pouco do rego, facer as cousas máis normais, ¿no? O que ti consideres máis lexítimo co que ti pensas, ¿no? Eu pensaba agora da miña canle, incluso, que estaba preparando vídeos e tal, e dicía, buah, pois aquí neste plan de vídeos hai que meter algo de gallego, porque senón é que non me vai ver ninguén, a xente vai a borrarme, porque hai un sector tan grande da sociedade que o único que quere ver son cousas de cultura, que ou fajo algo de cultura, ou meto algo de cultura polo medio, ou se fajo un vídeo xogando aos Sims, non me ve ninguén. Entón, claro, o problema é ese, que se a xente non consume cousas que non teñen que ver co cultura, ou que non teñen que ver co filloso, ou non teñen que ver co, eu que sei, con temas combativos, pois claro, ao final acabas cedendo porque tamén queres ir metendo a túa mensaxe por aí por debaixo. Eu, a ver, o tema da comida é que tamén forma, eu non creo que sexa o fundamental, forma unha parte moi grande e ademais creo que temos moitos avances que agora se ven como unha modernidade e tal, que na cultura galega levan existindo un millón, en temas de gastronomía falo. E claro, é como que a comida tamén é importante, non? Creo que está tendo un papel moi relevante en cada entrevista que non necesita. Pero claro, tamén o considero como algo tamén, bueno, para romper o xeo e bueno, botar os jajas, pero tamén o digo que estaba reflexionando estes días atrás, semanas, de incluso tamén cambiar o formato das entrevistas, o que, como dicíamos ao primeiro, baixar minutaxe, cambiar tamén o rollito, porque non sei, está me pasando. E vou aí a rayarche. No, a ver, se eu entendo o propósito das preguntas, que é un pouco enganchar a xente, tamén romper o xeo. Pareceme estupendo, realmente. O sea, realmente as preguntas me parecen ben. O único é iso, que non é que pase aquí, é que pasa aquí, pasa na entrevista que faz en non sei que, no cando vas ao luar, cando vas ao bamboleo, é algo continuo, ¿no? Entón, me parece que é o único que se pregunta, o único, cando realmente iso, eu a Ter nunca lle escoitei, nunca ninguén lle preguntou si furros ou que sexa, non sei. Sí. Ah, xa lle daría unha volta ao formato tamén. Ah, hai que pensar. Por exemplo, o tema de lanzar preguntas, que ao primeiro vía como moi atractivo e tal, sigue sendo moi atractivo, pero pasa moito diso que comentabas antes, non moitas das preguntas van desa liña, non? Temas filloas, temas moi random. Dis, joder, sí, hai moi poucas interesantes. Que vayan a pena y tal, pero no sé, ya veremos estas semanas cómo A evoluciona. xente que pregunte, a xente lle que dar voz, despois ti xa escolles. Se esa unha pregunta que é unha merda, pois dices punto. Sí, total, total. No sé si preguntan así también algo por aquí. Bueno, es que claro, no quería repetir lo que falamos otro día, bueno, otro día, hay un mes. Outro día, ¿Ves? un ¿Qué vida? mes. Cale a todas comidas favoritas, ¿sabes? Que son de ese pavo, ¿sabes?
Claro, ademais son preguntas moi difíciles, porque eu o da comida preferida non teño nin idea que contestar, pero sí. Es que son preguntas muy difíciles. Sí. Pregunta, ¿qué pregunta que de hay que poner ahí, espera? ¿Qué pregunta que re no, es que no leo. Este Voy rapaz arriba. peituga no, ou non sei que, non sei, ou Yo costilleta, solo non sé que sei que está por quería poñer. aquí Mario hablando de las filloas. ¿No Sims prefieres construir o armar o drama incestuoso? Ay, Dios mío. A mí Bueno. gústame, a mí gústame, sí, vamos a volver a pregunta, porque me fai moita gracia a xente que di que no Sims solamente yo gusta construir, en plan, joder, pero si o Sims, en plan, claro, é que é un pouco rollo, no, porque despois non me ajusta que me aburre, é en plan, joder, pero si é como a vida normal, pero máis guai, porque non tes fame, non tes sono, o sea, non te cansas, porque realmente unha máquina. Entón, por que non che vai ajustar a ter unha vida idílica? En plan, e ter unha planta carnívora con forma de vaca. A mí pareceme unha fantasía poder xogar a ser así. ¿Qué Pero nivel de totalmente. fan eres dos Sims? Eu fun toda a vida un 8 ou 9, eh? Vale, voy a hacer una pregunta. ¿Cuál es el código para conseguir simelones? Gratis, en plan, muchísimo. O Motherlode. E si Joder, pod.com exclamación, put.com exclamación, e xa se enjaden así a ver. Sí, tío, Dios, Claro, sabía que tenía tanto tiempo. é que eu tive meus primeiros Sims en sexto de primaria, en quinto sexto de primaria, eh? O sea, estás falando aquí como experto en na materia. Qué fuerte. Es decir, que te hizo a Sims 2. No, xoguei o Sims 1, o Sims 2, o Sims 3, no, e despois o Sims 4. Sí, claro, vamos a ver. Wow. ¿Y lembraste que en los Sims 2 había una poción para ser inmortal? No, tanto xa non me acordo. É que eu tiña, lembro-me que cando tiña o 2, xusto tiña tamén un que se chamaba Sims 1 Deluxe, que era con todas as expansións, entón ese como que me comía todo o tempo. Entre eso e sacarme eso, xa non tiña pa máis. Ademais tocaba a trompeta, xa era... entón, claro, imagínate. Pero tiña, podías ser majo, podías ir de vacacións, podías... Era unha fantasía. O sea, eu teño ese CDs aquí, o que pasa é que xa non funciona. Sea, Pero porque unha hay que tener un fantasía. casting muy simplemente hoy para que rule. Claro. Preguntan por aquí, pregunta interesante. ¿Cómo le hago un youtuber millennial la relación con discursos culturales galegos anteriores o discurso millennial? A ver, vou volver a ler a pregunta. Como leva un youtuber millennial a relación? A ver, é difícil. É difícil. Este é un tema que a min que me trae un pouco por o camiño da amargura. Sí, é real. É moi difícil porque os millennials e millennials e tamén a xente de xeración Z está como moi non sei, reprimida. Feita de menos, de alguna maneira. Porque levamos toda a nosa vida escoitando que a nosa cultura é unha merda, que somos unha merda, que somos uns bajos. Por exemplo, o reggaetón é unha merda, ¿no? O reggaetón é algo moi típico da cultura millennial. Os youtubers son uns bajos e uns paletos. É moi típico da cultura millennial. Entón, claro, eu agora poñerme a falar cun boomer e que me diga non sei que é do que reggaetón é unha merda, en plan... Levo mal, levo bastante mal falar con boomers en xeral, xa non solamente de reggaetón nin de cultura. Entón, o que ven sendo o discursito de isos discursos de antes da xera, do discursos non millennials, non, discursos dos boomers de é un ninis, efectivamente, Orballo, estamos un ninis tamén. Escoitar ese tipo de discursos a min pome de moi, moi mala hostia realmente. Porque en plan, no, mira, eu teño a miña carreira, eu teño o meu traballo, eu fago a miña canle de YouTube, gústame o reggaetón, gústame sair de festa, no, mira, non me gusta o punk, sinto, iso xa pasou, non me ten por que gustar o punk. E os Rolling Stones non son mellores que Bad Bunny, e xa está. Extra, extra. preguntábate también por aquí, ¿cuál era tu referente galego? Cultural Un galego. só. Oh, hubo varios, entonces. Un.
A ver, eu unha persoa a que así tirando un pouco de cousas míticas, Manuel Antonio paréceme unha persoa moi injustamente citada, porque citan moita xente de unha maneira, por exemplo, vámonos dicir simplemente ao máis alá, ¿no? O manifesto máis alá. O manifesto máis alá nega toda a cultura que se fixo anteriormente. Está dicindo exactamente que o que fixeron antes era unha mierda, que é unha merda, está dicindo, impórtame unha merda a vosa cultura, está dicindo iso, ¿sí? Entón, a xente ve isto como algo super punky, algo super guai, algo super renovador, é o en plan, claro, sísico, ¿eh? Sí. Pero a xente ahora non acepta que ti traías novas ideas, que ti teñas novas maneiras de ensinar, que ti teñas novas maneiras de producir, de falar, que teñas novos gustos. É todo como moi. Bueno, Antonio, é unha puta hostia, pero o punk é o millor, a mellor música do mundo, é o que toma unha puta merda. E vexo un pouco así, é un pouco o meu referente. Tamén creo que o de Morrer Novo lle veu moi ben, porque non creo que Manuel Antonio fose envellecer ben, real, e é algo que dixo sempre. Creo que iba a envellecer mal e que nos iba a defraudar, entón como morreu, pois agora é puta madre, é un referente. Manuel Isto é Antonio hablando durísimo, pero onde estea, o sea, eu admiro profundamente e igual hoxe á noite pois teño unha revelación e me di, pois non, mira, chico, o sea, se vivir aí estaba contigo bailando Zafaera, eu, bueno, pois chica, encantado, vente. Pero sí, perdón, Manuel Antonio é un dos meus grandes referentes en ese manifesto pareceme o brutal, aínda que, bueno, hai moitos manifestos como ese, pero claro, a min este pilla mo ao lado da casa, é algo que me drei prácticamente. Non sei, que teño moito referente realmente, pero tampouco, non sei, en que plan? En que plan? Claro, Claro. non era referente cultural de veña. Claro, se vamos a referente de YouTube, xa póñeme a falar de Ter e Jaime Altozano, xa dura a entrevista cinco Está. Dos seus gatos, hai un Claro, negativo de Miku. Ah, no, pero que tiene. poñía galego, non sei, eu creo que citar a Manuel Antonio e citar tamén un pouco todo o que eu dixo na miña canle, que dixo na miña produción. Realmente dixo así e sinto así e non creo que estea moi alonxado. Dixo sempre, dá moita rabia cando a mí se me critica ou se me criticaba por ter unha canle en YouTube ou por facer reggaetón en galego, pois esa mesma xente estaba citando a Manuel Antonio, a súa rebeldía, a súa... No, é que Manuel Antonio era unha persoa que cría nas cousas novas, que cría en avanzar, que cría nos cambios, nas mudanzas. Se nos poñemos agora a decir que era super punky, ah, pois non, Manuel Antonio iría cos tempos, non sería... Vámonos a quedar en los años 90, que foron los mejores. Unha pregunta que mandes por aquí. Non pensas que moitos de xeracións anteriores vemos os discursos novos con orgullo e propios da evolución cultural galega? Que tamén os haberá, claro. Tamén haberá, home, sí, por sorte haberá moita xente que o que nos escoite falar e que diga que razón. Sí, claro. Sí. O sea, ademais que vinha moitísima xente que dicía iso, que dicía por fin hai xente falando de outra maneira, falando de outras cousas, con outros comentarios. Agradécense moitísimo ese tipo de comentarios, porque escoitar unha persoa máis maior que ti, iso é moi importante, moi importante. A persoas pues, que tamén que admira, sabes? O sea, está moi ben. O sea, sí que hai moita xente que sí. Simplemente que, bueno, tendémonos a ir sempre á crítica e ao malo. Pero, bueno, sí, tamén hai que recoñecer que hai moita xente que sí que nos apoia. Sí, Pregunta para totalmente. non sei quen pode ser. Se coñeces a María Escarmiento. Claro, coñazo María Escarmiento. O sea, eu son fan total de OT, de Operación Triunfo. Eu fun ao casting de Operación Triunfo un pouco antes que Sabela e obviamente que coñezo María Escarmiento porque é genial. Falando Había unha de persoa aquí que decía había unha persoa aquí que decía que o meu referente é Ana Quilo. Ana Quilo é unha persoa
que o que lle fixeron unha cousa que pasa moito na nosa cultura, que é folclorizarnos. Ana Quiro foi unha muller que foi prácticamente unha rebelde que lle dixo á súa discográfica que quería cantar en galego cando ela xa tiña a súa carreira musical feita en castelán, e dixolle que quería cantar en galego, según conta ela, a discográfica a priori non accedeu, non quería. E ao final, despois de tanto insistir, sí, xa dixo que sí. Pois sí, a historia de Ana Quiro foi así. Entón foi unha muller que quería cantar na súa lingua, máis alá de movidas políticas, ideolóxicas, simplemente que era a súa lingua, ele sentía así, quería facelo. Ben, entón, Ana Quiro canta en galego, Ana Quiro trae xéneros novos en galego, pero a historia como que folclorizou e agora olvídase nos que foi unha muller que puxo en riba da mesa querer cantar en galego e puxo en riba da mesa a súa preferencia lingüística, que eso nese momento tuvo que ser moi difícil, moi difícil, e esquécese nos totalmente, e simplemente vemos unha muller que canta ben queridiño, ben que che quero dar, que me parece genial, o sea, é que se vestía de galega e que era genial. Pero eu creo que é unha figura moito máis da nosa cultura pop que unha figura do noso folclore. E tamén creo que foi moi renovadora na nosa música, na nosa cultura. A pesar de que a vexamos sempre como esa muller tan folclórica, non? Parece unha das nosas folclóricas, pero foi super renovadora. As rancheiras non existían en galego, están aquí. Posiblemente nin os pasodobres existísen en galego. Que si está a día de hoxe ese tipo de música é moi importante, moi moi importante. Que forte, non sei eso. Me vou alejar por aquí. Estou flipando, Pois si, era unha muller moi igual. como todos os ídolos, casous co as súas sombras tamén, por o que din, pero vamos, que Ana Quiro foi, pa min, é unha das grandes referentes porque foi así. Simplemente que agora non se nos conta isto, é unha pena, porque ademais Ana Quiro xa non só fixo. Ana Quiro, eu sempre nas charlas que fajo por os institutos falo moito de, sempre fajo a mesma pregunta: vos coñecedes o Afari? Todo o mundo coñece o Afari, non? Todo o mundo coñece o Afari. Pois Ana Quiro fixo concertos que superaron as multitudes que seguían o Afari. O sea, tuvo moitísimo máis. O Afari era un ídolo de masas, tiña o récord de afluencia, e Ana Quiro superou uno. E nunca se fala diso, nunca. Cando se fala de Ana Quiro, falase de que iba vestida de jaiteira, e que cantaba "Quero che cantar Galicia", pero non, realmente era un ídolo de masas, era unha figura da cultura pop totalmente. Era unha muller que era completamente renovadora, pero claro, non se conta iso. Que forte. Pero decíanche por aquí a ver se podías darnos a túa visión de OT. De OT? A ver, eu creo que na música poñernos a dicir quen é mellor ou peor é unha visión moi elitista, non? En plan, poñernos a dicir este é mellor que aquel, este canta mellor que aquel, é unha visión un pouco máis estúpida, porque a música é cuestión de gustos ou cuestión de sentimentos, o que a ti che chegue. Cante ben ou cante mal, non se trata de afinar. Chabela Vargas non sempre afinaba, e escutar a Chabela Vargas é unha das mellores cousas que pode facer na vida. Entón, claro, na parte ética, pois non tal. Na parte do salseo, e na parte de pasalo ben, e na parte da cultura pop, pois eu super a tope con o té, que existe moitos anos máis, porque a min obviamente encantame velo, e pareceme guai. O sea, a tope. Que hecho de unha pregunta relacionada, non cos millennials, xa coa xeración Z, que creo que a ti e a mí xa non nos pilla nin de longe, xa. É TikTok? Non teño TikTok. Basta facer TikTok? Sempre... No. Seguro? Basta segurísimo. Eu non me vou arrepender desas palabras. Eu entendín que me estaba facendo maior cando empecé a ver TikTok.
Porque é un vocabulario que a mí xa non me chega. O sea, é un tipo de... Eu acórdome que nunha charla que tivéramos con Xés, se dicía, me joder, é que vai cousas que non vos entendo, macho. Dixeme, eu escoito vos falar, e dixo, é que tantos, xa tendes unha maneira de falar, unha comunicación moi diferente a miña. E eu empezo a notar esa brecha en TikTok. Eu, home, hai algún TikTok que sí que me fan gracia, que vexo por Twitter, que eso ademais é super millennial ver os TikToks en Twitter. Pero non me chexa, é moito menos to puñerme a producir, non? Oh? De broma, o sea, no. Eu vou facer o ridículo, xa teño YouTube, xa teño Instagram, porque pa que quero mis redes sociais? Paso. Escoitei-se moi mal, é como que soy non chegaba a tempo. Ora escoitando ben. Non sei se ti estás tendo o mesmo problema. Eu non, escoitei-se perfectamente. Sí. Vale, é que a imaxe e o son chega moi tarde, en plan, apenas... Agora estou te escoitando ben, agora sí. Perfecto. Non sei onde me quedara, que nada, simplemente que creo que... TikTok. Ah, vale, nada. Simplemente creo que TikTok é unha forma de comunicarse moi... É unha forma de comunicarse diferente. Entón, eu non entendo. Simplemente, o sea, non me chexa, non conecto con ela. Non conecto nin co seu humor... A ver... É que a veces sí que me fan gracia algúns TikToks, pero é que tamén supoño que haberá boomers que dixan, ah, pois este youtuber está bastante ben. Entón, non vou a facerme nunca TikTok, porque realmente non conecto con esa forma de comunicarme, pero directamente, o sea, non conecto. Miguel, este vídeo vou non agardar, Sí, pero, o sea, é que, a ver, moito teria que cambiar, moito tempo teño que estar aquí encerrado, Moito tempo teño que estar aquí encerrado para que non faz TikTok. Pois igual o estou, acabo facendo, pero bueno, eu creo que antes fareime, eu que sei, OnlyFans, que saco un 5 euros, alo menos. Pois, eu o primeiro tamén, tiña a miña irmá, e vi año así de reolle e tal, e tía, ah, vaya parvada e tal, sendo un señor maior criticando cosas de jóvenes, no, ah, vaya tontería, facer vídeos, cantar. Claro, pero despois descarguei-me o app, e empecé a ver e probar os efectos, non? Fazer eu as, bueno, as vídeos e tal, e dixen, mi cago en diola, isto é unha pasada, sabes? Eu quero fazer vídeos destes tamén, e ao final fui un... Buah! No, sí, eu respecto, aquí cada un que embelleza a súa maneira, eu non vou facer. No, a ver, non vou facer, é que ademais parece unha cousa que claro, eu TikTok teu algún vin aquí en Instagram, pero se me vou aos grandes referentes da cultura, como poden ser Rosalía, que ten a miña idade, ou Lola Índigo, que tamén ten a miña idade, fixeron TikTok e non saíu ben. Non sabe ben, porque non temos ese modelo de comunicación. Non o temos. É algo que hai que aceptar, simplemente. Que conste que eu a Rosalía non a entendo cando fala, En plan, cando utiliza esos termos tan novos que eu... En serio. Non sei, eu a... O sea, hai tempo que non lle vexo ninguna entrevista. Así que dís, cando canta ou cando fala? Cando fala. Cando fala polas redes... Por Twitter, por exemplo, e hai moitas cousas que fai referencias que eu sei que son termos que utiliza a xente nova, pero que non sei o que pero significa. Fora. Sí, é que hoxe de feito viña. A ver. Dime. No, que iba a decir, tío, Ora dime ti, ora fala ti. No, fala ti, veña. No. Simplemente iba a decir que hoxe mesmo a Rosalía puxo un tuit e dixen, joder, Rosalía parece que ten 16 anos. Plan, tío, estas cousas... É claro, o que están facendo é achejarse moito máis a xente nova. Estás achejando moitísimo máis a xente nova. Por iso falan así, ponen ese tipo de cousas, pero bueno. Supongo que será marketing, sí. Sí. Pregunta por aquí, cae despois da xeración Z. A xeración Z aínda non a engendramos. Estamos traballando niso. Sí, non teño ni idea que vai vir despois. No, ainda non. E qual é a última? Non sei. Non sei, non teño ni idea, non podo dar a miña opinión.
Hostia. A qué poeta versionarías con reggaetón? A ningún. Eu non volvo a versionar poetas. Sinto moito, pero o sea, eu a bueno, poetas vivos igual sí. Aí igual sí, pero poetas mortos xa non. Xa fixen a miña movida esta con Rosalía de Castro cando era novato, e xa paso de esas conmovidas. Que pasei no super ben, gustou un montón, pero pff, que no, que no, que xa, eles xa escribiron, xa están mortos, xa están nos libros. Para que vou ter que facer un reggaetón? Non, xa falarei eu da miña merda. Se fago un reggaetón, vos non vos preocupades que vou falar da miña merda, non da merda dunha persoa que estea morta. Wow. Preguntaban por aquí si ibas a sacar, bueno, cuando ibas a tirar un tema por ahí. Por lo de agora, nada. Estou aí en medias cun proxecto con Arancha Nogueira, que é poeta, que vamos a facer como, bueno, fixemos un tema xuntos e imos a ampliar como ese proxecto. Con intención de investigar un pouco e ver que pasa mesturando músicas urbanas con poesía. Pero estamos aínda en un momento de falar, ver que pasa, tal, daqui a que saia, pois vai haber aínda unha larga espera. Pero vamos, que tampouco estou centrado en facer nada, ningún tipo de cousa musical porque non é o meu obxectivo neste momento. E que te visites a hacer de cousas. E que te paras a pensar, tu cachas un montón de eso, de pau xéneros, non sei. Claro, a cabeza non che para aí, eh? Aquí, no, a ver, sí que a veces paro a pensar, sí que fixen bastantes cousas. E cousas que non conto, que eu tuve unha charanga, que iso marcou me moito na miña vida. O sea, ter unha charanga é algo que marca. O sea, ter que ir a Cordeiro ás 9 da mañá a tocar un... Eu estou tendo agora problemas para escoitarte. Non sei se a xente tamén está tendo problemas para escoitar a Miguel. Eu creo que Miguel estás me escoitando perfectamente, non? Hola, hola, hola. Agora? Ahora sí. Vale, ben. Fálame. Ah, que se volvió a congelar a imaxe outra vez. Sí, que ahora decías? foi xa negro a túa pantalla. Nada, que tocar unha charanga é unha cousa que marca moito, porque ao final ter que estar a 9 da mañán en Cordeiro para tocar un pasacalles con Rolandito durante 2 horas, pois pues, é algo que é guai. Plan. Pero non, sí que fixen moitas cousas. Tamén fixen moitas cousas e ninguna ben, é unha cousa máxica. É o que ten cando fan moitas cousas, que non fan nada... Non fan nada ben. Sí, foi dicir Cordeiro, Dicen por aquí como se fai reggaetón para unha persoa iso, que non ten idea de facer reggaetón. En plan, hai que se informar antes, hai que ter unha base, non sei, de conservatorio. Como para crear. Para crear. Decimos. Bueno, mira, eu como cando creas calquera outro tipo de música, o sea, tens que ter os teus referentes e ir cantando o que che vai saindo. O sea, é que non sei, eu realmente cando quero escribir algo, cando queremos compoñar algún tema ou así, o que fajo é pois partir dunha idea, penso nunha idea, no que quero contar ou no que quero transmitir. Por exemplo, cando fixemos o de Se vas a estar aquí, eu xa digo que eu non teño ningún proxecto musical neste momento. Eu teño un proxecto en YouTube, sí que sou un youtuber, pero non me considero que sexa neste momento cantante, ni nada por estilo. Pero iso, cando quixen facer o Se vas a estar aquí, o que se quería facer era un tema que fose lento, porque, para ver que pasaba, plan, simplemente. Partindo aí, pero que tampouco teño ninguna estrategia de composición que sexa aquí a puta hostia. Se fose a puta hostia, non me iba a dicir aquí. Atajala. No, non teño. No, está Leo e isto que poñen aquí que as charangas son cultura pop, concordo plenamente que as charangas son cultura pop, creo que debemos acercarnos dunha vez a cultura das charangas, das verbenas,
de todo iso, das nosas festas populares, coa nosa lingua. O sea, eu, de verdad, non sei que están facendo os traballadores de normalización lingüística que non se reúnen coas orquestas para ter unha conversa seria, de verdad. Eu non sei que fa, non sei por que traballa esa xente. No, a mí me volve moito que... que cando estivera aquí o Ortiga, o Chicho dixera, non, que decía, joder, canta xente nova estás arrastrando, non, outra vez este mundo da verbena e tal, é moi galego, e despois, o día seguinte, estivo Sés e dixo, joder, é que a verbena, sabes, todo este rollo é super galego, é renegar del, é renegar da túa propia cultura, e o que está fazendo Chicho, pois é cultura galega, por moito que teña esa influencia latina. É que é cultura galega, é a nosa cultura pop. O sea, é dicir, é que a mí oféndeme que non se estea traballando desde a normalización lingüística con este tipo de xente. Porque, vamos a ver, coa xente que move a panorama, se ti falas coa panorama para que che canten 4 temas en galego, que igual o fan, porque eu estive traballando entre xente de orquestas, é un xente que parece que non, pero teño un compromiso co país que flipas, moita xente da que está aí teñe moitísimo compromiso co país. Cantan xa, non habría problema ningún, estaría difundindo música en galego. Que pasa? Que se ignora, que dis orquesta mal. Non debe facer iso. Ou igual que moitas orquestas foron corrixindo ao longo do tempo pues, comportamentos e actitudes machistas ou homófobos, o sea, eu agora creo que ninguna orquesta se pon a gritar no medio dun pase maricón el que no vote. No, supoño, hai moito tempo que non vexo unha orquesta, pero supoño. Ou as últimas orquestas que vi non facían. Xa non se poñan a cantar maricón el que no vote, pois pues, igual consigues que tal orquesta que ten tantos seguidores fale en galego, cante varios temas en galego, máis que a Rianxeira. Pero non se fai porque parece que desde a normalización lingüística só lhe interesa falar con... Yo que sé. Pois non, o que hai que ir é a nosa cultura pop. Isto é a nosa cultura pop. Sí, totalmente. Oh, como te definirías políticamente? Eu non o sei. Terdasian. non sei se vi Dime. Nah, Terdasian. O sea, eu a única persoa que votaría neste momento é a Ter. todas as preguntas van sobre... Pois pues isto, sobre... Sobre se vas a tirar algún tema ou tal. Bueno, xa dixetes que de momento estás como tema só de Arancha e tal pois un millón, Miguel, moitísimas grazas por prestar outro anaco de tarde joder, que pasou xa un mes Pasou un mes e aínda parece que vai quedar tempo, así que esperemos que non me vexades por TikTok. Ala xa. Hola. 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 Pensé que se cortara, tío. Me cago en mi hola, no, por favor. No sé qué nada, está pasando nada. Instagram hoy. Falla de vez en cuando, pero supongo que será para dejarnos respirar también. Día que una persona debate, club de debate. Si yo soy una ella, pero junto, no sé si yo contesto. Sí, sí. Es que no sé si me estás escuchando otra vez. No, es que no sé si esto se está grabando. ¿Estás me escuchando? Con muchísimo retardo, escoito. Ahora creo que sí, ahora fala. ¿Hola? Hola, ahora sí. Ven, ahora sí, ven. Hola, ¿qué tal? No, escucho. No te estoy escuchando. Yo. Y mal. ¿Qué está pasando? Non sei, pero teño conexión a tope.
Hola. Sí, non sei se a xente que nos está escoitando está en algo normal ou só nos pedindo plan auxilio. Hola, gente. Hola. A xente está, por ¿Podéis favor, a decir si xente me se está estáis escuchando? escoitando. Escribid nos comentarios Carlos, se ¿te escoitan estades tamén? vendo isto normal ou estades vendo aí que non se para de parar, de pausar, de cargar. Eu creo que a xente está marchando, que non se está escoitando ben, eh? No, non sé, algo así es Adi Mario. Vale.